estades? Están sentados, están mortos de frío que viñeron 2 horas antes para coller sitio. Agora cambia a marea. Pero o mal é o frío, é verdad. Están aí en primeira fila. Creo que van cambiar, vai ser no auditorio, Sí, vamos para o auditorio todos. Pero no auditorio de Padrón. No auditorio de Padrón. O sea que bueno, vamos... escoítase ben, non? Escoítase. De maravilla, moi ben. Perfecto, pois nada, en breves non, porque van tardar bastante. Sí, saíron do auditorio, están agora na Póvoa do Caramiñal, Corrubedo. A Curota, van pola Curota. Logo baixan hasta Boiro, tomarán algo ali. E logo xa veñen pola autovía pois en procesión. Sí, o domingo de Ramos están aquí. Sí, con sorte. Dixeron, no, a 6 están aquí. Sí. A 6... A 6, a ver, de mañán. Pois nada... Tedes presa vos, tedes presa. Sí. Bueno, pues... O que tes mañá? Xogo mañá a que horas? 9 ou así? Bueno, malo será. Malo será que as 9 non estemos... Espera. Que pasou? Probamos estos tamén, cantamos algo. Ves, no, se ao final xa sabía eu que Superman... Me estoy quemando. Sí, ey, hola. No. Aquí le deixamos a factura. Nos tenemos aquí, meterle tú unhas murgas. Tenemos que decir algo aquí, compañero. Y
Sí, sí, probando. ¿Probando qué? Probando. Probando voy. Hola. Vengo. Boa tarde, Ribeira. Muy buena tarde, ¿qué tal estamos? No, así no, así. Vamos a volver a entrar. Imos volver a entrar. Dándonos un pouco máis. Dalle volumen ao público aí, porque vamos a volver a entrar. Si Veña, vamos a volver a entrar e cando saiamos con forza, Mi madriña que hai xente hasta, Dios, hasta na pobra casi hai xente. Aí vamos, Esa musicaza. 1, 2, 3. Boa tarde, Ribeira! Arriba! Barullo! Que se note que estamos dentro, caramba! Está a xente... Fai frío. Están fríos, e aparte está vendo aí o vento de ponente. Bueno, se votades alguén en falta, comezamos xa que son as 6 da tarde, así que no nome da Concellería de Cultura do Concello de Ribeira, do voso Concello, dámosvos a todos e a todas a benvida. Benvidos e benvidas a este concurso, a este senlleiro concurso de murgas e comparsas de Ribeira, que cada ano supérase, cada ano poñemos unha carpa máis grande. Bueno, ano que ven, non sei, hai todo un malecón, xa. Un evento que está a altura dos grandes festivais, o que sei, Festival de Eurovisión, da OTI, de San Remo, Tú si que vales, Operación Triunfo. Mais, dixo, por si alguén ainda non o sabe, imos explicar as bases do concurso rapidamente. As bases. Pero que bases? As bases. A ver. A base. Os participantes actúan. Sí. Hai xente que se apuntou. Sí. Vale, pues hai xente que se apuntou. O xurado puntúa. O xurado puntúa. A xente actúa e o xurado puntúa. Sí, moi ben. Non ao revés. O público aplaude. A ver como aplaudides. A ver. Ben, moi ben. Mira, aquí hai 3 ou 4 filas que viñeron 2 horas antes para coller sitio e están congelados. Home, normal. Se están deseando que se acabe. De feito, levan aquí dende Nadal. Dende Nadal levan aí. Entón, o público aplaude que... por último, evidentemente, o Concello entrega os premios. Bueno, esas son as bases. E vaya premiazo. Vaya premios. Mi madriña, pero eu alucinei. Eu se o sei, eu po ano non presento, pa no concurso. Sí, o que pasa que... Pa no concurso porque hai... Como ben sabedes, tedes que ter un mínimo de 12. E nós 12 non somos. Bueno, por volumen casi. Por volumen casi. Ende por riba, poño este traxe que me fai máis... Bueno, da igual. Máis que... 6.000 euros en premios. 6.000 máis o que nos pagan a nós, que iso non está aí dentro. E as comparsas, que isto non vos dades conta, pero isto é moi importante. Son 6.000 euros en... Espera, que vamos a facer unha foto. 6.000 euros en premios, a criterio, evidentemente, do xurado que está aí presente, aí un pouco agochados. Aí está, eu non o vía. Un aplauso po xurado, por favor. Imos presentalos. Son 6.000 euros en premios que logo detallaremos, pero hai parte de premios e hai parte de gratificacións, porque todos os grupos que participan, todos levan unha gratificación, Así que... Un gratinado, efectivamente. En primeiro lugar, presentamos a presidenta do xurado. Que responsabilidade, Unha muller que se está xogando hoxe moitos votos, a ver o que votas, e exercerá de presidenta María San Pedro Fernández, a vosa concelleira de Cultura, vestida aí de... Ándele, México, de mexicana. Ándele. Presidenta. Viva Ribeira, cabrones. Mira, así, de concelleira a presidenta. Es que carreira meteórica. Home, e o que lle poñen por diante. Continuamos con Fran Regueira, que é un músico, un cantante, bueno, mellor músico que cantante, sona mal. Forte aplauso para Fran. Que está vestido de oso. É un can. É un can oso. Teresa Bretal Laranga, modista e diseñadora, que está aí tamén vestida, modista e diseñadora, impecable de arlequino, e que se encarga de puntuar o vestiario. O vestiario, mira. Que cousa bonita, luce un estilo sensual, elegante. Que tal? Que vos parece? Para que desenfadado. Deunos un punto, a ver, 5 puntos. Sabes que pasa? É que, mira, eu con calquera cousa que poña... Xa luces. Xa melloro. Sí, porque empeorar é complicado. Todo que tape... Seguimos. Para que me toca a min. E imos agora con Eva Méndez,
que é perruqueira, estilista, que se vai encargar de valorar pois tamén o estilo. Maquillaxe e peluquería. Maquillaxe e peruquería tamén, teste aquí dous modelos. Eu aquí un. Guapo non é, Mira, me ten un pelazo. E tamén temos unha secretaria que... Para. Ai, falta Martin Pero McFly. amigo chico. Forte aplauso para Óscar Romero, director do Grupo de Teatro de Ribeira, coñecido por todos e por todas. Vale, Tamén valorará pois, un pouco a dramaturgia, a simpatía dos grupos. A posta en escena. Aposta. Evidentemente, si as familias das comparsas non premiadas queren saber o domicilio do xurado, nos o facilitamos por 50 euros. Sí. Vale? E quedan dous integrantes, unha é Sara García San Pedro, programadora cultural, onde está Sara, ali está, Vestida de diablesa. que ollo, vai actuar de secretaria. Efectivamente. Por lo tanto, non ten voto. Non ten voto. Así que non lle vayades aí despois a cantar as 40, ela non ten E voto. aínda falta un membro do xurado Ai, que me poñe nervioso. que é o portavoz do público. Entón aquí, segundo ben estipulado nas bases e según nos notificaron, é unha votación a man alzada. Entón, aquela persoa, animal ou cousa, presente na sala e que queira ser portavoz do público no xurado, que levante un brazo, unha perna, unha orella. Aí está. Quen? A ver, ali hai un voluntario, alguén máis que queira estar... Ti tamén? Levantado un brazo. A ver, ali hai unha nena tamén. Isto vai ser difícil, Ali atrás tamén hai. Levantado un brazo que se vos vexa ben. Sobre todo estades duchadas, senón tampouco, que os dalaron tiñen culpa. Ali outra rapaza tamén. Ali outra señora. Oi, que compromiso. A verdad que sí. Compromiso. A ver, vamos a facer unha cousa. Vamos a escoller alguén que estea disfrazada, polo menos, Veña, non? sí. Por salvaguardar o espírito do entroido. Temos dúas opcións, aquela rapaza dali, esto que está aí de... A peluca ten, o resto xa non se ve moito. Vamos a facer unha cousa, como non sabemos a quen escoller, vamos ser paritarios. Hai 1, 2, 3, 4 mulleres e 2 homes. Entón, imoslle dar ocasión, verdade, aquí ao compañeiro que faga de representante do xurado. Como te chamas? José, por favor, séntate na mesa. José. E José empeza tamén a formar parte do xurado en representación do público. Ollo, porque o xurado vai a votar a todas as comparsas murgas que suban, ollo, as adultas. As adultas, as infantís non entran en concurso. Os infantís non entran e para votar teñen 3 posibilidades. Poden votar con un, que quere decir que a cousa estuvo ben. Sin máis, pero estuvo ben. Que tal comiches? Ben, un. Comimos ben, aí está. O dous non hai, dous somos nós. E xa convalida. Logo está o 3. O 3, que o 3 é, como foi a cousa? Moi ben. Fetén, eso xa é... Oye, de quitar o chafeu, E 4 tampouco. 4 non hai. Os pares non nos gustan. Non nos gustan. Dá mala suerte. E logo está o 5, que o 5 xa é... Brutal. Excelente, maravilloso, espectacular. Eso é... De acordo, 1, 3 e 5. Algúnha dúbida? Alguén ten unha pregunta sobre as bases do funcionamento, a puntuación? Algúnha dúbida? Eu creo que non. Pois imos empezar xa co realmente importante que é o festival coa participación das Murgas. E abrimos ni máis ni menos que con... Xa están aí preparados e preparadas. A Murga da Residencia do Maior de Ribeira, que abren o concurso, ide subindo por favor, que abren o concurso, entre outras cousas, porque
teñen que chegar a tempo para preparar as ceas e esas cousas. Eu que tengo pluriemprego. Eu que tengo pluriemprego. Entón van ir subindo e ao rematar cada actuación o xurado terá que valorar segundo o seu criterio si son merecedores dun punto, de 3 ou de 5. Van chegando pouco a pouco. Forte aplauso para esta primeira murga. Donas e cabaleiros, nenos e nenas, enchen literalmente o espacio a murga da Residencia do Maior de Ribeira a gozar coa súa actuación.
espectacular inicio deste festival de murgas Sí. e comparsas. Fortísimo aplauso para esta primeira comparsa, primeira murga. Imos... Non hai espacio para nós. Excepcionalmente, como dixemos ao principio, esta primeira murga vai recibir xa o veredicto do público E do xurado. e do xurado, dos representantes do público e do xurado, así que ide preparando as puntuacións. 1, se estivo ben. 2, se estivo excelente. 3, No, excelente. tres, E excelente. 5, se foi brutal, se foi xa algo... por aquí din que 5, eu non quero tampouco... Algún di 5, algún di pase de oro. Pase de oro, ou que sei, ou... Todas ideas. Secretaria, Sara, van levantar as paletas ou simple... Cando que irades. Cando que irades, a ver, 5, 10, 15, 20, 25, 28 puntos. Empezamos moi forte. Vamos forte, a ver despois. 28 puntos así de partida. 28 puntos así de partida. Non está nada mal. Como dixemos antes, a murga, esta primeira, entra en concurso co resto de murgas, pero abren eles o xogo e agora marchan porque teñen os seus horarios e pouco a pouco van desaloxando o escenario. Efectivamente. E imos entrar agora coas comparsas infantís. Ahora- Estades aí? Estades preparadas? Facemos Seguro? unha paréntese, de acordo? Ide subindo xa, vide por aquí xa, para ir ganando tempo. Subide por aquí. E imos agora cas comparsas infantís que, lembramos, non entran ao concurso, pero recibirán unha gratificación moi importante, Ide subindo, nenas. Subide. No, non suben. Non suben. Temos que cantar nós. Imos recibir, porque igual o que queren é un aplauso ben grande, imos recibir a comparsa infantil da Asociación Cultural Alfaia, que veñen que comparsa Carapuchiña Vermella. Eu creo que mellor marchemos porque algo teña impactado aí. Igual. DJ, cando queiras, a gozar coa actuación. ¿Vamos a jugar? ¿A dónde? Al bosque. ¿El lobo no está? ¡Vamos! Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Y mientras jugamos el lobo dirá. Y mientras jugamos el lobo dirá. ¿Lobo está? Tengo sueñito, pero me estoy despertando. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Y mientras cantamos el lobo dirá. Y mientras cantamos el lobo dirá. ¿Lobo está? Me estoy bañando. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Y mientras bailamos el lobo dirá. Y mientras bailamos el lobo dirá. ¿Lobo está? ¿Saben una cosa? Me estoy vistiendo. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Y mientras reímos el lobo dirá. Y mientras
Me estoy poniendo mis zapatitos. Oh, oh, oh. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Y mientras saltamos el lobo dirá. Y mientras saltamos el lobo dirá. ¿El lobo está? Me estoy peinando. ¡Qué elegante soy! Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Y mientras jugamos el lobo dirá. Y mientras jugamos el lobo dirá. ¿El lobo está? ¡Sí! ¡Aquí estoy! ¡Y voy a buscarlos! ¡Corran, corran! Y mientras corremos él nos seguirá. Y mientras corremos él nos seguirá. Es el reino infantil, un lugar tan especial. Uy, The Box. Caperucita es una muchachita que con su cestita por Ribeira va. Su cabecita bien resguardadita, con una capuchita roja siempre está. Pues en Ribeira siempre caen chubascos y con un paraguas debemos andar. Ven, Caperucita, ven a nuestra cita, no le tengas miedo a la lluvia, porque en Ribeira está nuestra escuela, vente al fallar, vente al fallar. Caperucha, cha, cha, cha. Caperucita es una muchachita que con su cestita por Ribeira va. Su cabecita bien respaldadita, con una capuchita roja siempre está. Es divertida, muy lista y atrevida, y lo que más le gusta es cantar y bailar. Ven, Caperucita, ven a nuestra cita, no le tengas miedo a la lluvia, porque en Ribeira está nuestra escuela, vente al fallar, vente al fallar. Caperucha, cha, cha, cha. Aplauso, claro que sí, para la Asociación Cultural e Feminina Alfaya, que trouxeron unha versión... No, siguen. Todo el mundo en esta fiesta se tiene que divertir. Todo aquello que yo haga lo tendrá que repetir. A saltar, dando brincos sin parar. A saltar, todo el mundo a saltar. Aplaudir, aplaudir, dar palmas para reír. Aplaudir, aplaudir, todo el mundo a aplaudir. A bailar, en pareja disfrutar. A bailar, todo el mundo a bailar. Todo el mundo en esta fiesta se tiene que divertir. Todo aquello que yo haga lo tendrá que repetir. A besar, dando besos a la
Agora sí, forte aplauso. Bueno, para a agora sí ou non. Cultural Alfaya. Esta asociación que ten tanto repertorio como Panorama. Canción tras canción. Ainda o máis. Hai máis, por suposto. Como non. De feito, nos podemos marchar. Marchamos. Ainda van bailar outra. Con cambio de vestiario. É o que dicía eu, Eurovisión. Un nivelazo. Enerxía, luz, cor, Ritmo. alegría, ritmo, xuventude. Cambio de vestuario. Lembramos, mentras tanto, que vos estades aquí, pero que tamén hai xente que está seguindo isto por streaming ¿Por en qué? ribeira.gal Efectivamente, e tamén no Quen Anda Aí da TVG. ni máis ni menos. www.ribeira.gal, aí tedes pois forma de ver esta actuación e todas as demais. Con isto non queremos que vos marchedes a ir a ver a tele, pero bueno. Despois, aí queda grabado para a posteridade. Así que, rapazas, xa están saudando. Como dice que salían na tele, están aí saudando. Cuando te vi, algo me dijo que tú eras para mí. Mi corazón me preguntaba por ti. Y te confieso que yo paso a paso me enamoré. No te buscaba pero al fin te encontré. Me gusta tanto que quiero repetir. Amo lo que me hace sentir. Cuando me dices suéltate el pelo y con un beso vamos a romper el hielo. Para que brille como estrellas en el cielo. Suéltate el pelo, suéltate el pelo. Cuando me dices baila conmigo y que la música te diga que te quiero. Para que brille como estrellas en el cielo. Suéltate el pelo, suéltate el pelo. Suéltate el pelo. Suéltate el pelo. Para que brille el cielo. Suéltate el pelo. Te encontré. Dile a tu corazón que yo aquí estaré. Yo te quiero porque eres mi tipo y lo sabes. Cuando mi pelo baila tu ritmo lo sabes. No puedo dejar de mirarte. No, no puedo dejar de pensarte. No, y contigo todo me gusta, wow. Cuando me dices suéltate el vuelo y con un beso vamos a romper el hielo. Para que brille como estrellas en el cielo. Suéltate el pelo, suéltate el pelo. Cuando me dices baila conmigo y que la música te diga que te quiero. Para que brille como estrellas en el cielo. Suéltate el pelo, suéltate el pelo. Suéltate el pelo. Suéltate el pelo. Para que brille el cielo. Suéltate el pelo. Suéltate el pelo. Suéltate el pelo. Para que brille el cielo. Suéltate el pelo. Suéltate el pelo. ¿Qué pasa contigo? Dímelo. Ya no tiene excusa. Hoy salió con su amiga. Dice que pa' matar la tusa. Que porque un hombre le pagó mal. Está dura. A ver, Ribeira, esas palmas. Ser buena. ¡Arriba! Que porque un hombre le pagó mal. Ya no se le ve sentimental. Dice que por otro mal no llora. No, pero si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Llorando no comienza a llamar, pero él la dejó en buzón. Será porque con otra está pidiendo que a otra se puede amar. Pero hice todo este llanto por nada. Ahora soy una chica mala. And now you kicking and screaming a big toddler. Don't try to get your friends to come holla, holla.
A ver esas palmas. Atrevida, hablaste mucho, pero no tienes salida. Ahora demuéstrame que tire, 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 que tire pa'lante con su movimiento. Y si la ve bailando es la favorita, si la ve como suelta la cinturita, si la ve aquí no andamos el sentimiento, mami lo que quiere es fuego. Modélame ese pantalón caliente. Tú quieres de tú, no te hagas la loca. Aviso de tsunami, te pendiente. Duermes conmigo, te lleva la hora. Peine lleno cuando lo sueno. Soy de lo malo, también de lo bueno. Flow Ferrari que rompe la calle, un caballo que no tiene freno. Le llego marcando terreno, mi combo con todos los barrenos. Nunca le bajamos a la movie, la tenemos siempre en estreno. Mami, tienes el power. Bailando tu flow, una beca más que un browser. Sigue con ese paso, te gana el caso. Muévelo, dígala, dale un latigazo. Suave, así es como me gusta, suave. Dime cómo lo quieres, suave. Ajá. Tú pediste más, no hables más, dímelo. Ajá. Que tire, que tire, que tire, que tire, que tire, que tire pa'lante con su movimiento campeona. Que tire, que tire, que tire, que tire, que tire, que tire pa'lante con su movimiento. Y si la ve bailando es la favorita, si la ve como suelta la cinturita, si la ve aquí no andamos el sentimiento, mami lo que quiere es fuego. Modélame ese pantalón caliente. Tú quieres de tú, no te hagas la loca. Aviso de tsunami, te pendiente. Duermes conmigo, te lleva la hora. Tienes cara de baby, pero tú eres una killa. Me gusta cómo te mueves, ma, y me gusta cómo vacila. Par de lobos te vigila, pero te andas con Godzilla. Esta gente parece antena y los tenías haciendo fila. So dímelo más, ¿qué fue? Estamos en vivo, todo el mundo está grabándote. Marca tendencia, tiene que brillar hoy. Porque me roba el show cuando te lo doy. Suave, así es como me gusta, suave. Dime cómo lo quieres, suave. Ajá. Tú pediste más, no hables más, dímelo. Ajá. Tú eres atrevida, hablaste mucho, pero no tienes salida. Ahora demuéstrame. Tremenda actuación. Ahora sí, hasta aquí. Da Asociación Cultural Alfaya, que fixeron un repertorio completo, fixeron unha revisión de Cadena 100, prácticamente todos os éxitos. De éxitos de onte, hoxe E de e mañá, sempre. e de mañá, sempre, como sempre. elas mesmas, Con rapazas. cancións. Para facer Mira, unha, que son unha pregunta. son un Como lote te delas. chamas? Sara, A ver, Sara, contanos, canto tempo levades ensayando este pedazo de coreografías? no sé. Non sabe, xa non Xa sabe. non se acorda, Llevan xa tanto non se tempo, acorda, mi madriña. antes de nacer xa estaba ela ensayando. Eu vou me apuntar, eu igual quedo aquí en Ribeira e me apunto isto do baile. Imos entón agora coa segunda comparsa infantil, que igual que anterior non entra a concurso, porque senón, vamos, non habría 5 dabondos para puntuar a este talento infantil. Veña, Venga, imos falla alá, e di o nome. imos alá ca comparsa infantil Os Soldados. Os soldados, bueno, máis ben as soldadas, pero bueno, todos dedito. Rapazas, o escenario voso e o público a gozar coa seguinte actuación. Comparsa infantil Os Soldados. I am Gunnery Sergeant Hartman, your senior drill instructor. From now on, you will speak only when spoken to. And the first and last words out of your filthy sewers will be, sir. Do you maggots understand that? Sir, yes, sir. Bullshit, I can't hear you. Sound off like you got a pair. Sir, yes, sir.
I want a little fire, now give me the light. I want a little fire, now give me the light. I want a little fire, now give me the light. Now give me the light, now give me the light. I want a little fire, now give me the light. I want a little fire, now give me the light. I want a little fire, now give me the light. Now give me the light. Burn up the dance, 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 burn up the dance. 1, 2, 3, burn up the, burn up the, burn up the, burn up the, burn up the. Just pretty things. You couldn't be more.
Bueno, con este tipo de soldados, eu non sei se me apuntaría a Mili, Ti fixes a Mili todo Imagiña. isto? Que enerxía, Que enerxía. Cousa. A ver, estas ganarán a guerra a base de baile. Tremía o escenario. Acabo de mirar no Facebook do Concello de Ribeira e estamos saindo de maravilla a través do streaming, así que aproveitade as tecnoloxías e avisade a familiares, amigos, a coñecidos, coñecidas que sigan a través de YouTube, a través das canles do Concello de Ribeira, da web e do Facebook, este evento en streaming. Hai que decir que eu mireime e saio un pouco gordo. Eso é o disfraz, é o disfraz. É o disfraz, pero bueno. Non sei, eu a cámara esa calda aí por arriba, como nos saca, Oye, un pero despliegue, bueno. unha realización. Veña, hemos continuar, que se prepare, por favor, a seguinte comparsa infantil. Xa están aí, xa están preparados e preparadas. Vos de infantil, xallanos que non tedes nada. A ver, di quen son, di quen son. Pois nada, digo que a terceira comparsa é a comparsa da Asociación Cultural Aveira. Aveira, andan por aí. Aquí están. Bueno, son infantil. Son repetidores. Son repetidores. Pois Bueno, nada, xa ocupan o escenario. O de ser un neno vai no espírito, máis que Aí no está, cabe claro que identidade. Pois nada, damos un forte aplauso e a seguir disfrutando deste entroido. A gozar. Forte aplauso para a Asociación Cultural Aveira. DJ discretion. Get 'em. She ain't got no money. Non vos preocupedes que se non hai música canto eu. Cal queredes que vos cante? Cal queredes que cante? Cal era? Que canción? A ver, que canción é? Non saben. Non saben. Eles... Hola, que tal? Subes tú a cantar? Subes tú. Digue unha salsa calquera. Ketchup, mayonesa, salsa tártara. Non vos preocupedes que temos un equipo técnico excelente, estáse solucionando os problemas. E máis, imos darlle... Que tal? Que susto. E máis, imos darlle un aplauso aos técnicos, por favor. Sí, Forte no. aplauso para o equipo técnico que está facendo que isto sone de maravilla, que non é nada fácil. Bueno, eu daría yo aplauso si solucionan, porque si non solucionan... Claro, non é verdade, ahora é unha presión. Ahora xa lles aplaudimos, e si non solucionan... Bueno, pois daquela... Si dan solucionado da canción... Cando este todo faime un xesto... Home, este non, faime un así, por favor. Está? Moi ben, pois, agora sí, música preparada, bailarins preparados, só sobramos nós. Vamos! All I wanna say is that they don't really care about us. ¡Sabor!
Sabor. Azúcar. Sacarosa. Glucosa. Fructosa. Ácido úrico. No, eso no, que eso doe moito. E ata aquí, donas e cabaleiros, as comparsas. No, pero... No, a ver. Está todo apuntado Está ahí, todo ahí. está todo apuntado ahí. Ahora, acabamos de ter un jet lag, ahora. Pero no, este grupo acabou xa, ou Sí. non? Sí. E dixeronnos, facede 5 minutos para cambiarse. Bueno, pero pero debe ser para... estánse cambiando. Oye, qué virguería, cómo bailaban, Sabes o que pasa? ¿Qué? Que esta xente nas festas, No, aí está, sabes onde vou, Que esta xente baila, pero os gallejos non bailamos, No, de feito, os galegos e as galegas non nos gusta esta xente que baila tan ben. No, os que Nah. bailan, mira, ti pon unha parella típicamente galega. Esa señor, ese señor, por exemplo. Aí está, Manolo e Maruja. Manolo e Maruja. Manolo e Maruja, las dos M's, Emanén. Emanens, que de feito están aquí sempre. Están aquí no Maleicón, nas orquestas. Manolo e Maruja no Malecón, todo M. Eles van ao campo da festa. Bueno, a primeira canción non se baila. No, a primeira é para mirar. De reconocimiento. Para ver a orquesta. A primeira ti chegas ali ao campo da festa, poñen ali os dous e fan un escáner, non sabes? Fan... Entón dille unha a outra, dille... Ai, mira Manolito como enjordou, carallo. Ai, Dios mío, como se puxo, como se puxo. É que bella está Pepa, que Ai. está moi bella, está Mira, moi bella. Mira o fillo de Lucía do Recostrón. Morreulle outro día o pai e xa está. Bueno, Xa está de muller, festa. bueno, que vai facer? O peor é de que se foi, o peor Ai, é que se foi. mira este. Cada semana anda con unha diferente. Bueno, sorte que ten. Entón, esa, a primeira Todo isto canción... nunha canción, todo isto nunha canción. Eso é nunha canción. Despois xa bailan. A ver, poñamos unha canción jalleja. Calquera, A unha de canción Sin jalleja. Ríos, Unha de canción jalleja, Islas Canarias. por exemplo. Eu non sei, eu penso, se aquí... Hai nas moitos festas galegos en gallegas, Canarias, Se aquí nas festas gallegas cantan Islas Canarias, as Canarias que cantan, Galicia. No, Islas Cíes. Bueno. Sálvora, San Vicente. Sabedes cal vos digo, non? Islas Canarias. Islas Canarias. Manolo e Maruja, posición de baile ajarraos. Estilo de baile simple. Patum, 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 patum. Segunda canción. Segunda canción, por exemplo. Outra jalleja. Que sei eu. Unha de King África. Pomba. Bomba. King África xa case é jallejo. Sí, práctica, vámoslo importar. Porque nós imos moito ao luar. E ali está sempre. Cando Sempre. marchamos, o viernes, cando marchamos, queda ali. Sí. E o viernes, cando volvemos, está ali outra De vez. feito, hai quen di que King África e Galloso son a mesma persoa. Pero eso non está No, demostrado. Non está, pa eu min- que din en lugar. Para mí Eu que din. Galloso debe ter ali un jalpós. Sí. E ali teñen a Georgie Dan, a Bonnie M, a King África, a Camela. Cada semana van sacando un, veña. Que aquel día poñente a ti tamén. Aí está. Bueno, entón, segunda canción. Segunda canción. Unha de King África, non? Bomba. Manolo e Maruja, posición de baile ajarrao. Estilo de baile simple. Pachum, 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 pachum. Terceira canción, unha destas modernas que bailaron agora a chavalada, A chavalada está preparada xa, Sí, unha de Lady Gaga, sabedes? Por exemplo. Lady Gaga era unha tipa que, bueno, é unha tipa, un artista. que non sei onde foi, saliu a actuar ao escenario cun traxe feito de vistés. Eso foi nos Grammy. Nos No Grammy. Grammy, porque en Ribeira non foi. Non, cómena, pápana. En Ribeira din, veña, paparrilla me cabe 10. Colle o do kebab e fai nas chuletillas aí. Entón, Lady Gaga, terceira canción, Manolo e Maruja, posición de baile ajarraos. Estilo de baile simple. Alejandro, Patum, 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 patum. Alejandro. Bailamos todo igual, machiño. E se queredes que sigamos co conto, seguiremos, pero agora hai que dar paso a alguén que non temos claro, porque temos un jet lag agora. Imos agora cas murgas, verdade? Murgas infantís. Murgas. Sí, Murgas ben, infantís. vamos ben. E neste caso vamos a darlle un forte aplauso a Murga da Escola de Ballet El Tomasón con Viaje al Ayer.
Fuerte Viaje aplauso. al ayer. A gozar con Tomasón.
DJ discretion. Get 'em. She ain't got no money in the bank. She be walking around acting all stank. And now she at the party looking at me. I told you she can get Back to back up in the mix like that. And I know you like it when it's just like that. All the girlies just love my swag. From my kicks to the way I fix my hat. I'm back, fresh like some new J's. Brody got next, NBA 2K. I'm 2K, shaded with some ladies. Reppin' my city, what's LA, baby? Don't look no farther. Baby, I'm that, yeah. I'm here to cater to you. Anything that you want to do, I'll do it. 'Cause I'll be your love, I'll be your love, I'll be your best friend. Tell me what I gotta, tell me what I gotta. Don't get look for them girls with the big old hoops. That drop it down and easy do. Get down, yeah, the ones I'm tryna recruit. Hey, I'm looking at you, yeah, you, baby. Magua, que números como este no me han llegado a concurso, pero bueno, xa irán. Tremendo actuación por triplicado, ¿verdad? Impresionante. De esta maravillosa escuela de baile. Ahora imos recibir a uns veciños, unhas veciñas en concreto, que veñan dende Porto do Son. Veñen de Porto do Son, da AMPA o Campo, e van a representar Mamá Eu Quero. Y van a empezar con una interpretación vocal y a continuación un baile, así que fortísimo aplauso y a gozar con su actuación. Mamá Eu Quero, forte aplauso.
Fortísimo aplauso para estas veciñas de Porto do Son. Parabéns, rapazas, rapaces, nenos e nenas. E ata aquí, donas e cabaleiros. Atención, xurado. Este aperitivo. Por favor, despertade os membros do xurado que ten que empezar a traballar. Agora sí, porque agora entramos na categoría de murgas, de adultos. Entramos na competición. Octavos de final da Champions. Efectivamente, xa tuvemos un aperitivo antes o grupo de maiores. Un aperitivo, pero non comí nada. Teño unha fame. Onde está o aperitivo? Espérame, é unha forma de falar. Puxeron un camerino aperitivo e no meu non. No, bueno, sí, tamén é certo, pero... falar. Bueno, pois nada, agora xa van a ir votando, de acordo, cada grupo que pase por aquí. E imos recibir xa, sin máis dilación, porque están nerviosísimos, están aí expectantes por sair a Asociación Veciñal Cultural e prestadora de servicios... Madriña, que isto... Que fan de todo, fan de todo. E prestadora de servicios á xuventude de Carreira, que van a interpretar a Tuna Carreirense. ¡Fortísimo aplauso! Cuando la tuna te da serenata, no te enamores. Compostelana, Carreirana.
Fortísimo merecido bater de palmas para a segunda murga participante deste concurso internacional. Ti por aquí, se unos ven, están convencidos e convencidas. E agora a ver se nos deixades pasar. Bueno, quedamos por aquí. Agora tócalle ao xurado a Pedro! Home, ¡Pani! Ai, sí. A difícil misión. É unha cousa, moi bonito todo, e agora que embarre isto. Eles, aquí. Vale. Isto é festa, isto é entroido. Que non están de festa e os membros do xurado que tedes ahora que levantar a pala, e como dicía a canción, non levantedes a pala do lado, levantade a vosa, así que tédelo claro. Xurado, estades preparados? Pois, puntuación arriba. 3, 5 e 5. 28 puntos. Empate coa primeira murga. 28 puntos contantes e sonantes. Eso sí, a secretaria Sara ten que dar fe. Foron 28, porque son de letras, e a ver se me vou equivocar. Pois moitas gracias. Ficade por aquí preto, porque despois entregaremos os premios e algo vais tocar, seguro. Porque lembrade que hai 6.000 euros entre gratificacións e premios, que isto... Son moitos cartos, amigo. E o que gostou a carpa. O Concello aquí por dous, Imos agora coa terceira murga participante. En este caso é a murga do Clube Santa Uxía da Terceira Idade de Ribeira, con Ole Catapún. Ole Catapún, un momento. Ole Catapún. Que van ir subindo. Aí veñen. Que dixetes, da terceira idade ou asociación juvenil? Terceira idade, pero bueno, casi. Non parecen. Ida chegando vos, guapérrimas todas. Ole Catapún, chispún. Unha pregunta, onde quedaron os homes? Na cama. Sabes eso, agardando, non piratas. Moi ben. A ver, tedes que intentar entrar todas. Ya están todas preparadas. Pois tan só queda que o DJ lle dé o play e o público gozar con esta murga. Con Ole Catapún.
nosoutros. Pero Manoliño, non te poñas triste, pola porta grande salen os que sirven. Ole catapum, ponchinela, tíralle da corda pra que baile nela. Ole catapum, destas marionetas non sirve ningún. Destas marionetas non sirve ningún. Bravo, bravo, bravo. Este repaso literal, ademais, a actualidade política do Estado e do Concello. Canto tempo levades ensaiando esta, así mentras o público vai sumando? 2 días, mi madriña. 2 días. En 2 días, canta creatividade. Canta creatividade. E agora corresponde ao xurado a difícil misión de valorar esta tremenda actuación con crítica política. Tédela xa. Arriba esas palas. 4, 9, 12, 15, si non me equivoco, 18 puntos para esta murga. ...18 puntos, se non sumei mal. Tamén Sara, menos mal. Xa Sara aí dando fe, corroborando. Temos 28, 28 e 18. Bueno, pois isto vai lanzado, porque vai rapidísimo. Imos xa ca seguinte murga. Si queredes ir subindo xa. Que a murga da Asociación O Faro de Corrubedo, que nos van a interpretar Corrubedo 2020. Ide ocupando o espazo. Bueno, este veñen moi equipados, unha mesa, unha cadeira, pimentón, van facer polvo a feira seica. Roupas exuberantes, coloridas, tropicais, sabor. Non está mal, algo de tropicalismo que empeza a facer frío. Pois nada, xa vos deixamos daquela ca murga de Corrubedo. Está ahora mismo Corrubedo sin xente, están todos aquí, Que hai que decir que aquí hai representación masculina. Sí, aquí hai que decirlo. Que, bueno, están sentados, a verdade. O escenario é voso.
Forte bater de palmas para esta murga que chega de Cornubedo. Digo eu, Pedro, falaban tanto falar de un tal Manuel. De quen falarán, non? Que Manuel será? Eu vou me sentar aquí, Tú senta. Ai. Bueno, a ver, tiras a que tocaba música. Sí. Canto tempo levades ensayando esta murga? Pouquiño. En que vos baseáchedes? En cosas reais ou é todo inventado? Oh, no, todo real. Aquí non vimos inventar nada, todo real. Todo real e con moita gracia. E tamén, para eso sirve tamén o entroido, verdade? Son tempos de festa crítica e festa ácida. Está o xurado, tedelo claro? Xurado ready, preparado. Os aloimos. Numeración Pues arriba esas paletas. 5, 15, 18, 21, 24 puntos. Sempre, por suposto, agardando a confirmación de Sara. 24 puntos. Moitas gracias, xentilla de Corrubedo, non marchedes. Espera. ¡Qué elegancia, qué prestancia, qué saber estar, qué maravilla! Claro que sí. Bueno, esto va a ir 24 puntiños, están aí, están ahora mismo no top 3. No top 3, 2 28, un 24. O sea que ainda podes pasar de fase, ainda podes pasar. E nada, quedannos dúas murgas. Nada máis que dúas murgas. Dúas murgas, o bo pouco dura, o bo acábase pronto. Oye, por que se dirá eso de non me des a murga? Que divertido que é? Home, Que por divertido favor, que é? dame murga, e dame moitas murgas, e ojalá que siga vendo tantas murgas ou máis como este ano. Bueno, o que ven agora é un despliegue propio dunha peli de Hollywood. Mi madriña, a ver como Ten fan aí para subir. unha tetera que eu creo que vamos necesitar de protección civil, dos bombeiros e do alcalde para subir isto, porque a ver como facemos para subir isto. Para subir unha tetera que... Non sube. Non sube. Non sube. Queda aí. Vale. Me parecía a mí que non... Pero es que suben... Pero vos si que subides. suben Bueno, mellor. son os integrantes e as integrantas de a murga, os de sempre, de Porto do Son. Forte aplauso para eles e para ela. O concello veciño, por favor, ide subindo. Facedes ben, deixade aí a tetera. Vannos a cantar Un país de xenios. Un país de... De xenio, do xenio da lámpara. Ide ocupando o escenario que voso. Ide afinando esas voces. A todos se dis que o escenario é voso, a ver si la... Non te poñas de costas ao público, home. Efectivamente, atención compañeros, que hai corrección. Non é unha tetera, que é a lámpara de Aladino. A ver, saben que tes cada cousa. Equivoqueme de película. E é un acordeón, non me digas máis. É un piano, home, un piano. É un piano. Pois creo que nós aquí sobramos así Sí, que sí. deixamos vos ca murga os de sempre de Porto do Son. Bueno, pero parece ou non parece unha tetera, que es que parece. podéis faltar. Venid que hay que ver a este ser que es colosal. Toma del clarín, el timbal. El chico es sensacional. Gran Ali, príncipe Ali, Ali Ababa. Al pasar, siempre inclinar, siempre ante ti. De gala se han de vestir, sultán, princesa y visir. Que el mozo
soltero y a boda me huele aquí. Gran Ali, príncipe Ali, Ali Ababa. Es audaz, fuerte y tenaz, claro que sí. Venció a cuchillo a un león, a todo un gran batallón. Clamemos al mismo son. ¡Que viva Ali! ¿Y qué tiene? Ajá. A ver, chicas, algo más. Animales muy raros y bellos. ¡Echadme una manita, va! Ali tiene un toque, no sé yo. Nunca vi un cortejo así. Gran Ali, qué hombre es Ali, Ali Ababa. Tendrás que estarás, supe por ti. Me lo como. Que salgan todas a ver. Prepara el velo, mujer. Que ya está el príncipe aquí. El gran Ali. Logo dun par de aniños, por fin xa temos goberno. As maiorías absolutas remataron o seu tempo. Os dos partidos de sempre non damos o brazo a torcer. Temos ata 6 partidos, todos queremos poder. Da lámpara de Aladino, se afrotas hai un xeño. Da Cámara do Congreso, se frotan máis de 300. Pasan as horas berrando, sen chegar a entendemento. Perdemos tempo votando, isto xa é un sufrimento. Millor deitarse a dormir que traballar indignado, mentres outros viven ledos, con soldo de diputado, con contratos de 2 horas, e con soldos de miseria. A nosa xente máis xoven ten que marchar desta terra. Da lámpara de Aladino, si afrotas hai un xeño. Da lámpara do Congreso, si frotan máis de 300. Pasan as horas berrando, sin chegar a entendemento. Perdemos tempo votando, isto xa é un sufrimento.
Forte aplauso para Murga, os de sempre de Porto do Son. No, se ao final tiña razón que non a tetera, mira. Está votando xa está o té preparado. Xa está listo. Hai té para todos. No, Bueno. efectivamente, iba co resto da Murga a lámpara máxica de Aladino. Alo vai. Aí morreu alguén, os da comparsa. Que non lle dedes de beber máis, home, que xa sabedes o que pasa. Bueno, as comparsas que non as dixemos, que houve 3 comparsas. 3 comparsas, que nivelazo, Ah. Eso non pasa en ningún concello. 3 comparsas. Eso... Dios nomes. Eu digo un e ti dis outro. No, que nos metemos nun Bebe lío. máis, Que non bebe repasei, máis. que non repasei. A ver, Fanfarria, Furruxa e a outra hame de acordar. moi ben. Quedei Supoño fatal. que o xurado Tedros Xam está Sara coa cámara para inmortalizar este momento. Palas arriba, por favor. 15, 20, 25. Chan, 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 chan. Pleno 30 puntos. Po. Perfecto. Donas e cabaleiros, Subwin. os Leo Messi das Murgas, 30 puntos. Porque non hai máis. Queda unha. Que non hai máis Que non hai máis puntuación. puntos, alacrán. Ben, podedes ir a gozar do vosos 30 puntos. Hai que recoñecer tamén que todas as Murgas son impresionantes. A min gustame tamén estas que aportan tamén música en directo. Home, claro que sí. Antes un clarinete, agora un acordeón, mas esta maravillosa escenografía. Efectivamente, como decía meu compañeiro, que non amigo Pedro Brandaliz, aínda queda unha Murga, así que non está todo decidido. Aínda non. Así que están baixando os de Porto do Son. Está baixando e imos Aladín. recibir un forte aplauso a Murga da Real e Ilustre Cofradía da Dorna de Ribeira, que Viene veñen subindo. cos giris Dorneiro. Veñen armados con guitarras, con bombo, a mí, o ruido de viña, con bombos rapaces, estades como na casa, literalmente, e de subindo. A ver, que esto ten infraestructura porque trae música en directo. Traen guitarra, voz, cámara fotográfica. A percusión. Onde se pon a percusión? Pois nada, como di o meu compañeiro, o escenario é voso, aínda que será do Concello, digo eu, pero bueno. Mira que falta, Ainda falta o aquí. bombo. Falta que o que pon o ritmo do penúltimo. A sección de ferretería, por faltaba, home, que estamos aquí. Pois nada, forte aplauso para a Murga da Real e Ilustre Cofradía da Dorna de Ribeira, cos giris dorneiros.
e Murgas, cando menos tedes o hit do verán. Isto vai sonar. Espera, que está aquí organización. Atención, atención. A ver que lle di. Bueno, mentras tanto imos ver, espera que va a dicir algo ao portavoz. Tedes que perdonar, pero non sabíamos que había que vir disfrazado, entón viñamos como vestimos normal. Señor Luis, señor Luis, o alcalde, o jueves vámonos a empadronar todos en Ribeira. Vale? Ok? Non queremos Brexit, non queremos Europa, queremos Ribeira, queremos Dorna. Viva a festa da Dorna! Recén chegados da Gran Bretaña. Moi ben. Pois esta é a Murga Internacional que tamén, bueno, hai que puntuala. Así que, arriba esas palas. Xurado, cando cairades. E para que entendan, vou falar en inglés. 5, 5, 5, 15, 18, 21, 22, 22 puntos. 22 points. I'm sorry, excuse me. Go down. Forte aplauso para Murga, dos hippies dorneiros. Bueno, pois hasta aquí. Sexta e última participante. Agora xa non hai moita emoción porque o xurado xa foi votando e sabedes... Sí que hai emoción. Aquí vemos que hai un empate. Hai empate, no segundo e terceiro posto. Entón, eu supoño que suban aquí as Murgas e que orrelen alabazadas, non? Digo que a que gane, Pero vamos a falar con organización. Vamos a aproveitar para darlle un recoñecido aplauso a Unai, técnico de actividades culturais que está aquí currando arreo. Estamos vendo como solucionar ese empate dun xeito pacífico, dialogado, esa información. Está o xurado deliberando para ver como dá o segundo e o terceiro premio. Temos claramente o primeiro premio que foron 30 puntos, mais hubo dúas Murgas que obtuveron 28 e están aí vendo que de todas maneiras a quen lle dan 28,5. Todas as comparsas e todas as Murgas levan un premio, porque levan unha gratificación nin máis, nin menos que de 200 euros. E logo hai unhos auténticos premiazos, vámonos decir aquí, un premio de 400 euros, terceiro premio, un segundo premio de 600 euros e un primeiro premio de 1000 euros. E ollo, porque si o terceiro premio, algún dos premios non fora para... tamén hai un premio extra de 350 para unha agrupación local de Ribeira. Sempre cando ningunha das tres gañadoras fora unha agrupación local de Ribeira. E antes quedei fatal. Quedei fatal. Moi mal, Pedro, moi mal. Porque dicen que había tres charangas e dicen que unha era a charanga Bebe Máis. Esa estaba ben. Outra era a Fanfarria Furruxa. Tamén estaba ben. E a terceira esquenceume. Amigo. Pero non pasa nada porque xa a teño aquí. Así que tamén un forte aplauso para a charanga do Santiaguiño. Do Santiaguiño. A ver, Unai, que ven a entregar aquí. Moi ben, imos ter que facer entón unha revotación, como co de Pedro Sánchez. Vamos a votar ata que a cosa se solucione para ver se desfacemos ese empate a 28 puntos. Membros do xurado, estades preparados? Imos votar outra vez, porque é o que se leva agora, votar. Hai que votar moitas veces. É que agora xa collimos enerxía, collimos xa... E se non, que veña Pedro Sánchez e lo arregle. Estades preparados? Entón imos dirimir cal das dúas comparsas que obtiveron 28 puntos
pois será a segunda e cal, evidentemente, por descarte será a terceira. Entón, votos en primeiro lugar para a murga da residencia do Maior de Ribeira. Sara tende 9, 3 por 6, 18 puntos. Sí. 18. 6 por 3, 18. 3 por 6, 18. Correcto. Sara, confirmas que foron 18 puntos, dá fe. Moi ben. E agora votos para a murga da Asociación de Veciños de Carreira. Arriba esas palas. Pleno de 5, 30 puntos, co cal está máis que claro quen obtén o segundo premio e o terceiro para, bueno, para a asociación que xa estarán ceando xa. Bueno, pois agora non queda máis que chamar aquí ao estrado. Hai que pedirlle aos anfitrións deste acto que suban, dalles paso, por favor. Así que recibimos con un forte aplauso ao alcalde de Ribeira, a Manuel Ruiz Rivas, e tamén a concelleira de Cultura, María San Pedro Fernández. Forte aplauso. Subide por aquí, por favor. Que xa ao principio dimos a noraboa no seu nome, agora corresponde a eles, a él e a ela, falar. Benvidos. Non sei se queredes decir algo a este público de Ribeira. En primer lugar, permitídeme que felicite a todos e cada un dos participantes. Cada ano eu creo que o fan máis e mellor. Realmente, pois así é como nos gusta, que estas comparsas, que estas murgas, pois sigan atraendo xente, sobre todo, pois que siga habendo cantidad de asociacións que queiran participar. De verdad que moitas gracias. Gracias tamén aos que desde outros lugares veciños nos acompañan todos os anos. Creo que iso nos fai poñer a todos e cada un tamén das asociacións ribeirenses as pilas, e felicitacións aos gañadores. De verdad que foi difícil elexir e por eso tamén teño que felicitar ao xurado, porque non é nada fácil decantarse entre todos os que participaron. Pola nosa parte, de verdad, esperar que estos carnavales foran do voso gusto, porque o esforzo de todo o Departamento de Cultura pois ben merece ese reconocimiento polas ganas que teñen sempre de agradar a todos os ribeirenses. Eu, de verdad, tomo os carnavales como son, as festas como son, e ese espírito que a última comparsa tiña, o espírito da Dorna, o espírito do que debe ser a murga, é o que nós nos tomamos realmente en serio, que é que para nós todo o que hoxe escoitamos aquí tantas veces, Manueliño e o Concello, pois para nós é como se entrara polo registro do Concello. Eso nos fai escoitar, intentar aprender e, sobre todo, pois ao final non fallar tanto como seguramente fallamos. A todos moitas gracias e para o ano vémonos, pero antes ainda nos queda o Felipe e seguir disfrutando do carnaval. Gracias a todos. Pois agora chamamos para que os podades ver os membros do xurado, por favor, subide connosco. Forte aplauso para os membros do xurado. Veña, veña, a dar a cara agora aquí. Tienes que vir por este lateral. Así que forte aplauso moi atléticos para María San Pedro, para Fran Regueira, para Teresa Bretal, para Eva Méndez, para Óscar Romero, para Sara García e para o membro do público que foi escollido
o inicio do... Eu propoño unha certame. cousa, como ahora vai vir todas as comparsas, propoño que nos botemos un poquinho para atrás. Eu propoño que nos botemos un poquinho para atrás aínda, membros do xurado, un poquinho para atrás, para deixarlle espazo tamén a xente que suba. Agora imos dar en primeiro lugar a gratificación de 200 euros para as comparsas e murgas infantís, de acordo que non entran a concurso, pero teñen unha gratificación. Con que suba unha ou dúas representantes por comparsa por grupo é máis que suficiente. Así que, en primeiro lugar, se non me indican o contrario, vamos a recibir a comparsa infantil da Asociación Cultural Alfaia Carapuchiña Vermella. Un aplauso para Carapuchiña Vermella, que reciben a súa gratificación. Entrega a Concelleira de Cultura. Seguimos, e agora toca o turno a comparsa infantil Os Soldados. Entrega o alcalde de Ribeira. Continuamos, isto vai raudo e veloz, e recibimos agora a comparsa da Asociación Cultural La Beira. Moi ben, continuamos agora cas murgas, que tamén tuvemos murgas infantís, e imos ca murga da Escola de Baile El Tomasón. Moi ben, aquí reciben o seu agasallo. Aproveitade que estades ahora ca concelleira e co alcalde para unha foto así de familia, e quédanos entregar a última... A murga da AMPA o campo do Porto do Son, Mamá Eu Quero. Parabéns tamén polo fenomenal traballo que fixeron, por unha posta en escena chea de cor e por estes traxes tamén elaborados, non como os nosos. Bueno, e agora imos a cas murgas de adultos. Imos empezar coas gratificacións a aquelas murgas que non quedaron nin primeira, nin segunda, nin terceira clasificada. Pois imos aquela, neste caso, co Club Santa Uxía de terceira idade, que reciben unha gratificación de 200 eurazos, nin máis nin menos. O Club Santa Uxía de terceira idade. E veña cartos, mi madriña, isto sí que son premios. Impresionante. Imos agora, deixa de mirar ben, ca Comisión de Festas de Corrubedo. Sí, señor, un concello onde se gratifica a participación. E nada, ahora imos a co terceiro, segundo e primeiro premio. Seguro, creo que falta unha cofradía, creo que falta ainda
Unha murga, que están aí. Os ingleses. Ai, sí, no. Sí. Sí. É que é moi tarde para él. Tens que ir ás ceas da terceira idade. Sí, falta unha. Por favor, perdón. Descóntallo. Dámoslle un forte aplauso á murga dos Giris Dorneiros. Víctimas do Brexit. E agora sí que xa me podía ansia para dar o terceiro, segundo e o primeiro premio. E o terceiro premio do concurso de murgas de Ribeira vai para a Residencia do Maior de Ribeira. Posade para a foto, posade para a foto con ese magnífico terceiro premio. Que se vexa ben ese cheque. 400 euros. A ver esas sonrisas. Va a inmortalizar este momento. Terceiro premio deste Festival de Murgas. Imos agora co segundo premio. Imos co segundo premio que é para a Asociación de Veciños de Carreira. Dotado con 600 euros. Coatuna carreirense. Ni máis ni menos que 600 euros, apoyando o Entroido, apoyando a cultura de base, claro que sí. 600 euros limpios de impostos. Mi madriña. Non é como la lotería. Que se van para Carreira. E agora sí, o primeiro premio do concurso de murgas de Ribeira ano 2020 vai para os de sempre de Porto do Son, que conseguiron pleno de 5, 30 puntazos. Ni máis ni menos que 1000 euros. 1000 euros. 1000 euros. Por gañar o concurso de murgas. Tocaron vos 1000 euros. Moitos parabéns. Están as fotos sacadas. Bueno, todos premiados, todos gratificados. Agardamos que fora unha tarde de Entroido maravillosa. E lembrade, co Entroido continúa mañán o enterro do Felipe. Viva o Entroido de Ribeira. Moitas gracias a todos e a todas. Vemos o ano que ven.